días. ¿Qué tal? Bien. Vamos. Vamos, sí. Son días decisivos para o colexio de Trabada que por fin comeza a ver a luz. O que hai uns días parecía o inmediato peche da unidade de infantil por falta de nenos, hoxe estas mesas e xogos volven á esperanza tras a proposta do Concello. Pois desde o Concello ofrecemos vivenda gratis para aquelas familias que teñan pois como mínimo 2 fillos con idades comprendidas entre 3 e 6 anos e que escolaricen os seus fillos neste maravilloso colexio que temos aquí en Trabada. A tan atractiva oferta, as reaccións non se fixeron esperar. Os poucos días do anuncio da rexedora, o teléfono non para de recibir chamadas de familias interesadas. E foron varias as chamadas que recibimos, concretamente 2 delas cumplen os requisitos, que terían pois precisamente 2 fillos con esas idades e outras pois teñen algún fillo con esas idades e outros de outras. O problema está na franxa de idade dos nenos de 3 a 6 anos. A día de hoxe hai tan só 2 matriculados e a Consellería de Educación exixe un mínimo de 6. O problema que hai é que con menos de 6, 7 alumnos non pode estar unha aula aberta. Entón, teríamos que pechar e teríamos que, o que se chama suprimir unha unidade e xuntar os nenos de infantil con primeiro e con segundo. Sería o primeiro paso para o peche definitivo do colexio, que actualmente conta con 32 alumnos, algo que traería serias consecuencias nun municipio de pouco máis de 1000 habitantes. A situación precisa dunha solución de urxencia. Saldrá publicado no DOGA a última semana de julio, primeira de agosto, e desde o momento que salga publicada a supresión no DOGA xa non hai casi nada que facer. A oferta da vivenda súmase a axudas municipais no fomento da natalidade. Quedamos pois 400 euros no momento de nacer e outros 400 euros tamén no momento en que os pais pois escolarizan aquí os seus fillos, pero a maiores de eso, pois toda vez que a Xunta non sufraga o gasto do material escolar de educación infantil, si colaboramos o Concello para así axudarlles ás familias. E varias empresas da zona están dispostas a incluir no seu cadro de persoal as novas familias. Un pobo mobilizado para salvar o cole. Sin duda, pois creemos que o vamos a conseguir entre todos. O éxito vai a ser compartido. E loitar contra o despoboamento no rural.